eleccións deste 1 de decembro o teu voto é necesario, como é o teu compromiso. Queremos que votes polo sindicato que entendemos que mellor defende o que o profesorado galego quere para si e para o ensino público. Hai moitas razóns para votar a Ciganxino. Cal é a túa? Eu creo que temos que votar polo sindicalismo galego e de clase, porque cada vez máis os nosos problemas veñen de que estamos nun contexto que é o galego e nunha loita que é a de clases. Vota Ciganxino porque afronta os grandes retos da nosa profesión coa mesma preocupación e compromiso que o resto das cuestións que nos afectan no día a día a cada un e a cada unha de nós. Voto a Ciganxino porque observa o ensino con unha ollada feminista e igualitaria, loitando pola educación contra toda a discriminación, apostando por un ensino igualitario como centro do debate e da acción sindical. Eu voto Ciganxino porque defende a laicidade, sen dobreces, porque denuncia a privatización dos concertos educativos e porque denuncia con claridade que se financien os centros que segregan o alumnado. Por iso voto Ciganxino. Eu voto Ciganxino porque é o sindicato do sí. Do sí á rebeldía e ao compromiso. Do sí ao contrapoder e á responsabilidade. Do sí á resistencia e á coherencia. Do sí ao ensino público. Voto a Ciganxino porque defende valores ecologistas, pacifistas, solidarios e de xustiza social. E porque me sentín acompañada desde que comecei a traballar nun ensino público que quero axudar a construir. Voto Ciganxino porque estou farto de que tomen decisións por nós en Madrid. Quero ser protagonista de todo o que me afecta como docente cun sindicato centrado no país e no seu profesorado. Voto a CIGA porque representa a pluralidade de voces que hai entre o profesorado galego e porque mantén a súa independencia ante calquera inxerencia dos poderes políticos e económicos e mantendo sempre os seus sinais de identidade. Eu voto a Ciganxino porque defenden a autonomía dos docentes fronte aos plans de calidade, as programacións, os informes infinitos e toda esa burocracia que nos afoga e que está a dificultar tantísimo o noso traballo como docentes. E tamén porque, bueno, apostan pola creatividade, tanto dentro como fora das aulas, e por unha maior simbiose entre o sector educativo e os nosos sectores culturais e artísticos, que eu vexo moi necesario. Voto Ciganxino porque me sinto representada e porque non hai voto máis claro e contundente contra a política educativa desta Xunta que despreza o ensino público, o seu profesorado e a nosa lingua e cultura. Vota a CIGA Ensino. É o único sindicato que está sempre nos centros, informando, mobilizando e, sobre todo, escoitando. Porque atende a miña voz e une as nosas forzas para leválas onde faga falta, ás mesas de negociación e ás rúas. Nestas eleccións sindicais non vou poder votar pola Ciganxino porque estou a traballar nun centro en Lisboa. No entanto, tamén aquí sinto o apoio do meu sindicato. Pídoche que nestas eleccións en que nos xogamos tanto, leves tamén a miña voz a través da papeleta da Ciganxino. Precisamos de todas e todos vós para mudarmos o rumbo dos recortes e da deriva do goberno galego en contra do ensino público. Precisamos da túa voz e da túa forza para avanzar con rumbo certo na defensa do profesorado e da educación pública galega. Une a túa voz, a túa forza e o teu voto a Ciganxino este 1 de decembro. Vota Ciganxino. Atende, estamos en guerra. Girei a cabeza buscando a paisaxe. Estamos en guerra.